A Xunta lanza unha nova convocatoria de bonos turísticos para mobilizar 2,5 millóns de euros no outono. No Consello do Goberno galego de hoxe acordouse ademais a avanzar no campo sanitario e no da educación. O Consello da Xunta de hoxe o visto e prace o proxecto a través do cal se seleccionará unha entidade colaboradora para a nova edición do programa Descubre Galicia en outono de bonos turísticos. Mobilizaránse máis de 16.000 bonos que estarán disponibles en formato código QR. Cada persoa poderá acceder a un máximo de 2 deles, que serán cada un dun importe de 150 euros, cofinanciados nun 40% pola Xunta de Galicia e nun 60% polas persoas solicitantes. En total, a Xunta investirá este ano 1 millón de euros, cos cales se esperan mobilizar ata 2,5 no sector durante o vindeiro outono. Do bono turístico van ser 16.000 bonos turísticos que van permitir, como decía, obter descontos en estadías en Galicia durante o vindeiro outono, é dicir, cando pasa a temporada considerada máis alta de movimento turístico. Vai ser 1 millón de euros e a previsión é mobilizar 2,5, a Xunta vai pagar o 40% do custe de estadía e o beneficiario o 60%. Cada persoa poderá descargar como máximo 2 bonos de 150 e vai ser posible, se descarga os dous, aforrar 120 euros en gasto turístico na nosa comunidade e o período para disfrutalo, descarga vai ser a partir de suyo, o período para descargalo, e para disfrutalo será desde mediados, finais de setembro, ata o Nadal do ano 2025. No ámbito da educación, o Goberno galego inclúe no novo decreto de formación profesional a figura do profesor asociado e avanza no recoñecemento mutuo de créditos entre estas ensinanzas e a universidade. Aprobar a inclusión dunha serie de novedades que se incorporan ao novo decreto da formación profesional que estará en vigor, agardamos, totalmente redactado e agardamos que en vigor antes de que remate este ano. Cales son estas novedades que hoxe acordamos incorporar? Pois, primeiro, incorporar unha AFP, non existía toda agora, unha figura semellante a que existe nas universidades, a do profesor asociado, que son profesionais destacados con experiencia, que poden traballar en empresas, en entidades, e que poden, mediante este contrato asociado, dar clase aos alumnos nos centros de FP. A Xunta avanza tamén no eido da sanidade. O Consello aprobou a maior oferta de formación sanitaria especializada da historia de Galicia para o exercicio 2025-2026 con 676 prazas. Tal e como explicou o conselleiro de Sanidade, a nova convocatoria incrementa o número de profesionais en formación de 19 prazas, o que supón unha suba do 2,9% respecto do ano pasado e do 77% de hai unha década cando Galicia ofertaba 381 prazas para a formación sanitaria especializada. Presentamos a maior oferta de formación especializada da historia. Convocamos un total de 676 prazas de formación sanitaria especializada, 19 prazas máis con respecto ao pasado ano, o que supón unha suba de case o 3%. Incrementamos as prazas en formación MIR, 12 prazas en formación de enfermería, 3 prazas máis. Como sempre, nesta oferta anual, o Goberno galego e a Consellería de Sanidade tivemos moi en conta as necesidades asistenciais do sistema sanitario público, os recursos actuais dos que dispoñemos e tamén as necesidades futuras con fin de poder anticiparnos con esta nova convocatoria que oferta unha formación sanitaria especializada de máxima calidade.